O humor chega a Ribeira da man dun espectáculo que promete risas e improvisación a partes iguais. Tremendo Show, unha proposta de comedia instantánea que se presenta como algo novedoso no municipio. O Auditorio Municipal de Ribeira acollerá o venres 29 de novembro ás 9 da noite esta cita co humor galego. No escenario estarán Antón Coucheiro, Susana Sampedro, Arturo Covas, Sheila Fariña e Alfonso Medina, 5 artistas coñecidos pola súa capacidade para improvisar e facer rir en calquer situación. Nesta ocasión as risas van a chegar ao Concello de Ribeira o día 29 de novembro ás 9 da noite no Auditorio Municipal da man de Tremendo Show, que é un espectáculo de comedia instantánea maravillosa, que ten un elenco de 5 actores do panorama cultural galego. Quisera destacar, como non, pois, o talento de Susana Sampedro, unha ribeirense de pro, que nos vai acompañar ese día, e para nós é un orgullo traer este espectáculo a Ribeira. As entradas estarán á venda online e na Oficina de Atención Cidadá do Concello de Ribeira a partir do luns 3 de novembro, cun prezo de 12 euros anticipada e 18 euros en taquilla. O evento chega ao municipio da man de A Cantaruxa, promotora local, coa colaboración do Concello de Ribeira. Este espectáculo ven de realizarse pola xeografía galega, cun éxito que logo nos contará o promotor da Cantaruxa, que é da mando que en esta ocasión traemos este espectáculo. Bueno, espero que todo o mundo pase tremendamente ben, tremendamente divertido, porque é unha comedia que augura moitos sorrisos e moita alegría no Auditorio de Ribeira. Ante todo, dar as gracias á Concellería de Cultura e ao Ayuntamento de Ribeira por ter este tipo de eventos. Decir que a entrada anticipada estará a 12 euros e 18 en taquilla, máis gasto de gestión, claro, que tuvo unha acollida espectacular. Polo tanto, a noite do 29 de novembro é unha cita marcada no calendario ribeirense para todo aquilo que lle gusten as artes escénicas, as risas e, sobre todo, a improvisación.